Bos días, son Alberto e volvemos unha semana máis con un novo vídeo da nosa sección Non se estresen. Vamos a falar do que son as orientacións sexuales, que son a atracción, gusto ou preferencia para elexir unha parella ou un compañero ou compañera sexual. Hoxe vamos vos a falar das seis orientacións sexuales que se coñecen hoxe en día. A primeira que vamos a definir é a orientación de heterosexual, que cando che gustan as persoas do sexo oposto, é dicir, eu, home, gustan as mulleres, ou eu, muller, gustan os homens, vale? Unha segunda orientación é a do termo xenérico homosexual, que nos fala de cando a unha persoa lle gusta outra do seu mesmo sexo. Aquí temos que facer unha diferenciación de conceptos. Por un lado temos gay, que cando un home lle gusta outro home, e temos lesbiana, que cando unha muller lle gusta outra muller. En terceiro lugar, vamos a falar da bisexualidade, que cando unha persoa lle gustan tanto mulleres como homens. Bueno, en cuarto lugar, vou a falar da sexualidade, que é aquela orientación sexual na que unha persoa non experimenta atracción sexual cara a outras persoas. Pero, contrariamente ao que se pensa, sí poden ter relacións afectivas de parella. É dicir, sí que podes ter parella, pero ti non tes ganas de ter relacións sexuales. Eso sí, que non queiras ter relacións sexuales non queiras decir que non poidas sentir placer. Si senten as caricias, ou incluso, por presións sociales, ten chegado a ter que facelo, e sí que lles dá placer. Solo non teñen ganas. Un dato curioso, que non sei se sabíades, o 1% da población mundial é asexual. Se queredes saber máis sobre a sexualidade, solo tedes que mirar abaixo un enlace que vos deixamos a un vídeo de YouTube que se chama Soy asexual. Agora, en quinto lugar, vamos a falar da pansexualidade e diredes, Alberto, de verdad, en serio, non me sona de nada. É normal, non pasa nada. Agora, xa vos digo que é aquela orientación sexual na que simplemente che gustan as persoas. E diste, como que as persoas? Si vai máis alá da división binaria da sociedade en home e muller. Primeiro somos persoas, despois ven o resto. Unha persona pansexual non se fija no xénero, fíjase na persoa en sí. Bueno, e ahora por último, vou vos a falar da demisexualidade, que é aquela orientación sexual na que non experimentas unha atracción sexual primaria. Nada, con tranquilidade, explico vos. A atracción sexual primaria é aquela na que se basa no físico, é dicir, que non me pones, tío, a primeira vista, non me pones. É dicir, as personas demisexuales nunca van a ter esa atracción sexual a un golpe de vista. Sin embargo, sí que poden ter atracción sexual secundaria. Bueno, a atracción sexual secundaria é aquela que deriva dun contacto emocional. É dicir, eu teño vínculo cunha persoa, teño unha relación de amizade que dura meses, e a partir de aí sí que podo ter unha atracción sexual. A demisexualidade é un termo medio entre o asexual e o sexual. Esperamos que vos hayamos resolto todas as dúdas. Si tedes algunha pregunta, deixade no comentario. Si vos molou, dadeslle like e suscribídevos.